Embaixo desta ringleira de rochas mana o Miño, na Serra de Meira, e o Pedregal de Irimia, enclave do nacemento do pai dos ríos galegos. As pedras, dispostas como un sorprendente embude natural que se alonga uns 700 metros, impiden ver as augas case ata o seu termo. Augas que proceden de varias fontes da montaña meirega e conflúen no alto do Pedregal. A enigmática formación deste rego de cuarzo está envolta en lendas de meigas e demos que o converten nun lugar misterioso. Espazo aberto tamén o descanso e lecer a tan só 3 kilómetros da vila. Del fala o poeta Avelino Díaz nos versos labrados en pedra á entrada do Pedregal, a pé da estrada que leva a Meira. Quen dixo crar o río Miño que naces en Fumiñá se xunta a Monterredondo, xa pasas feito un rapaz. Dende a zona máis elevada, vencendo o vento, divísase o Val de Meira.